Radio Click. A Europa que enamora. Ola, benvidos e benvidas a Radio Click, a contar e cantar. Son Nair de primeiro ESO C e imos escenificar o Galo Quirico. Si quieres que te lo diga cantando te lo diré. Si quieres que te lo diga cantando te lo diré. Este conto que vos vou contar vai do galo máis festeiro de todo o galiñeiro. Éche o conto do galo Quirico que ía para a boda do tío Perico. Chegouche o día da boda e o noso galo ergueuse moi cedo. Lavouse, arranxou as plumas, púxose como nunca se puxera. Todo elegante, daba gusto velo. Pouco a pouco foise indo pola corredoira que levaba á casa do seu tío Perico. Cando xa levaba un bo cacho andando, viu de súpeto, xusto no medio da corredoira, unha gran bosta de vaca cun verme cor rosa enriba. Que delicia! Que apetitoso! E entón chega a dúbida. Pico ou non pico? Se pico, vou enlixar o pico e non vou poder ir á boda do tío Perico. Pero se non pico, coa fame que teño, non vou dar chegado á casa do tío Perico. Despois de moitas dúbidas non puido resistir a tentación e picou. Vaia se picou, que todo o peteiro emporcou. E claro, agora máis dúbidas. Que vou facer co peteiro como o teño? Así non podo chegar á casa do tío Perico. Todo preocupado, cheo de pena e co peteiro cheo de bosta, foi indo ata que chegou a un prado. Cada vez máis preocupado, atravesou o río e seguiu pola beira ata que topou cun burro. Burro, burriño, bebe a auga do río que non quere apagar o lume, que non quere queimar o pau, que non quere pegar ao lobo, que non quere comer a ovella, que non quere comer a herba, que non me quixo limpar o pico pra ir á boda do tío Perico. Bebo, bebo, pero antes tes que decirme onde está Vermiño. Non sei, eu non sei. Verme, Vermiño, onde estás? Aquí, aquí, na barriguiña do galo Quirico, que vai para a boda do seu tío Perico. Ai sí, pois agora por mentireiro non che limpo o peteiro. Pero, espera un momento, con quen estaba o galo Quirico? Co burro. Pois érguelle o rabo e bícalle o cu. Ao burro tan mal lle pareceu que lle dixeran mentiras que un couce lle remangou. O galo foi escorregando pola beira enchéndose de lama ata que foi parar ao río. De alí saíu todo mollado e enlamado. E xusto despois disto, o galo, canso, senta na herba, sen decatarse que o fixera enriba dunha tremenda bosta, igualiña á aquela onde aparecera o verme. Polo que veía ao río se podía lavarse nel. E como ben supoñeredes, ás bodas non van os galos mollados e esfarrapados. Pero o galo comezou a correr e pediulle ao vento que o secase. E así chegou e comezou a saudar ás persoas convidadas. Xa pensábamos que non chegabas, non era sen tempo, iamos comezar sen ti. Que sorpresa, galo Quirico. Ui, pero esa cresta tan mal peiteada, como ves así? Cousas que me pasan, non me fales, non me fales. Galo Quirico, unha aperta grande. Canto tempo sen vernos. O convidado apretouno tan forte e palmeoulle as costas con tanto ímpeto que o vermiño saíu disparado. Por fin, son libre. Pois xa que non falta ninguén, que comece a festa. Si quieres que te lo diga cantando te lo diré. Si quieres que te lo diga cantando te lo diré. Cantando tomei amores, cantando los olvidé. Cantando tomei amores, cantando los olvidé. De nova cantaba ben, agora de vella non podo. De nova cantaba ben, agora de vella non podo. Cando un non canta ben e sempre lle vai dando modo. Cando un non canta ben e sempre lle vai dando modo. Voy a dar la despedida con rosas y carabeles. Voy a dar la despedida con rosas y carabeles, tintas verdes encarnadas para que de mí te acuerdes. Tintas verdes encarnadas para que de mí te acuerdes. Que maravilla! Isto é todo o que.